Se estás pensando en facer un escapado rural, coida que o relax pode rematar por converterse en todo un circo audiovisual. E ti, sen comelo nin bebelo, rematas por ser un figurante nunha story con filtro Valencia. Chegas ao sitio e, en lugar de cargar maletas, cargas o móvil para anunciar que estás de vacacións. O importante é avisar os teus 400 seguidores de que estás entre árbores facendo un cabaña tour, como se foses a guía espiritual de Booking. A comer! Pero antes o vídeo de rigor. Non vayan pensar os teus followers que estás comendo peor que eles. Ata que ese espumoso e ese chourizo non se vexan gostosos, nin Dios lles vai a botar o dente. Momento sobremesa. Tocaría probar o espumoso, pero non. Sorpresa! Primeiro vai a promo da crema solar, aínda que ninguén a pedira. Pero ti disimula, como se che pagara a marca e non fora a mesma crema que usa teu pai para a calva. Pensaxe en darte un baño relaxante? E raches, a auga é atrezo. E todo o teu redor é o decorado ideal para unha campaña de turismo da Xunta. O relax é o secundario. O importante é ter esas 40 fotos e 3 ou 15 boomerangs. Querías acabar o día tranquila nunha hamaca, pero non. Acabas enganchada de novo intentando subir todo o contido desta viaxe tan digital. Porque se non se sube xa, morre un follower. Ou dous. En fin, ías para desconectar e case acabas desconectada da vida. Pero bueno, sempre che quedará ese recordo dunha viaxe inolvidable, polo menos digitalmente falando. E vos, canto postureades cada vez que ides de vacacións? Leovos nos comentarios.